A beleza paisaxística e o deporte ao aire libre van da man na ruta de Brañas da Serra a Chan de Pena, no concello de Pedrafita do Cebreiro. Cun percorrido de 24 km de ida e volta e dunha dificultade alta para os sendeiristas, a ruta tamén é ideal para os amantes do ciclismo de montaña e para facela a cabalo ou nun vehículo 4x4. Comeza na localidade de Brañas, onde un panel informativo nos indica o punto de partida. Os primeiros metros discorren a través das casas de pedra desta aldea da parroquia de Zanfoga, antes de ascender por camiños e pistas forestais, nunha zona onde podemos gozar de fermosas devesas de fallas, árbores ás que lles gusta a montaña e o frío e que son pouco frecuentes en Galicia. Chegamos á cima, no límite das provincias de Lugo e León, e continuamos serpeando por montes lindeiros con terras leonesas e ca Serra do Courel. Ao longo do camiño podemos deternos en varios miradoiros naturais para desfrutar de espléndidas vistas. En Pena do Tallo pode divisarse en días despexados boa parte do municipio de Pedrafita e dende Monte do Faro avistamos a Serra do Courel. Logo da subida ven un pronunciado descenso que se vai suavizando a medida que nos aproximamos a Chan de Pena, o tempo que cambia a paisaxe, coa presencia de prados divididos por tradicionais valados de pedra. Xa en Chan de Penas visitamos a ermida desta localidade da parroquia de Lousada, antes de emprender o camiño de volta a Brañas para completar unha ruta especialmente recomendable para os amantes da montaña e que nos descubre unha das xoias naturais de Pedrafita do Cebreiro.